A quinta edición do Campeonato Futbolei está a piques de dar comezo en Ribeira. O evento reunirá alrededor de 30 xogadores nacionais e internacionais. O vindeiro sábado 6 de xuño, a praia de Riazor converterase nunha auténtica festa do deporte coa celebración da quinta edición do Campeonato de Futbolei, unha modalidade que pouco a pouco se vai consolidando no municipio. O edil de Deportes, Álex Vidal, puxo en valor a finalidade de dito evento, que non é outra que visibilizar un deporte minoritario, pero de gran vistosidade, á vez que realza os paraxes naturais do municipio. A verdade é que é unha actividade que non é moi demandada a nivel local, audiovisual e todo, pero sí é unha proba na que este ano, creo que logo Chento nos se informará, de que vai haber grandes novidades, xente cun nivel moi bo, así pon en valor tanto os nosos arenais como o noso deporte. Dende o Concello o que temos que agradecerlle é que Chento un ano máis confíe no noso Concello para traer este tipo de actividades. Dende a organización indican que polo momento está confirmada a participación dunha trintena de xogadores procedentes do ámbito nacional e incluso internacional. A proba desenvolverase en torno a 2 niveis, iniciación e avanzado. A xente vai se desplazar de varios puntos, principalmente de Vigo, vai haber xogadores internacionales, portugueses, brasileiros, ven un paraguayo que tamén está radicado en Vigo. Vamos a xogar con 2 niveles, o nivel iniciación e nivel avanzado. Un deporte que, aseguran, non resulta complicado, polo que animan a cidadanía a inscribirse nesta actividade. Animo a todo o mundo que non pense que é un deporte extremadamente complicado ou que nunca practicou, animo a todo o mundo que se anote, porque no nivel de iniciación está para eso. Despois, pois, visualmente, moito máis bonito de ver pola técnica e pola experiencia o nivel avanzado. Pero, insisto, é un deporte que se pode practicar desde calquera persona e de calquer nivel. Está dirixido a maiores de 17 anos e calquera pode acercarse a presenciar este campeonato. Estamos no medio dun paseo fermoso que vai pasar moita xente, entonces para nós eso, contamos con eso, e para nós sería maravilloso que a xente lle gustase e vise intentar ofrecer un bo espectáculo para que a xente se quedase a ver. O prazo de inscripcións está aberto e conta cunha contía establecida de 10 euros.